Ola, moi boas, que tal? Chámome Tamara Andrés e, entre outras cousas, son traductora de libros de literatura. Moitos deles están dirixidos a nenos e a nenas como a vos e por iso veño hoxe falarvos unha chisquiña deste meu oficio. Para empezar, direivos que eu estudei a carreira de traducción e interpretación. Por se vos interesa, en Galiza podedela estudar en Vigo, concretamente na Facultade de Filoloxía e Traducción. Ali, entre moitas outras cousas, o que fan é ensinarvos a pasar as mensaxes que están nunha lingua a outra lingua distinta. A min, como me gustaba moitísimo a literatura e os libros, decidín especializarme en traducir este tipo de mensaxes, é dicir, pasar o galego e o castelán os libros que escriben autores e autoras en linguas distintas, como poden ser, por exemplo, o francés ou o inglés. Todo comeza coa chegada dun correo electrónico. Normalmente hai unha editora ou un editor que se poña en contacto contigo para propoñerche traducir un libro. O que fan, normalmente, é comunicarche cal é a lingua fonte, é dicir, a lingua desde a que tes que traducir, e tamén a lingua meta, é dicir, a lingua a que vas ti traducir o libro. Nese correo normalmente tamén che indican outras cousas, como pode ser, por exemplo, o prazo de entrega, é dicir, o día no que ti tes que enviarlles a túa traducción, ou cuestións relativas ao libro que tes que traducir. Como resposta a ese correo, ti tes que enviar un orzamento, é dicir, un documento no que ti lles digas canto tes que cobrar ou canto deberías cobrar por ese traballo que vas facer. E isto é porque as persoas que traducimos libros moitas veces somos autónomas, é dicir, somos as nosas propias xefas, o que ten, por suposto, como todo nesta vida, as súas cousas boas, mais tamén as súas cousas malas. Cando a editorial acepta o orzamento, comeza o verdadeiro proceso de traducción literaria. É dicir, empezas a pasar a historia do libro orixinal á túa propia lingua ou a lingua a que ti traduzas. Nese proceso pode haber moitísimas dificultades. Se cadra non coñeces unha palabra ou se cadra non coñeces o que quere dicir unha frase ou un parágrafo inteiro, por poñer un caso. Nese proceso podes te axudar utilizando moitísimas ferramentas, como poden ser os dicionarios, hainos de todo tipo, hainos tamén en versión física ou en versión digital, e tamén podes botar man ou facerlle consultas a xente que tes ao teu arredor, como poden ser amizades ou mesmo a túa familia. De todos xeitos, é moi importante dicir que as persoas traductoras non estamos soas. Están as editoras e os editores que nos axudan moitísimo, e tamén é moi importante as persoas que revisan o noso texto traducido e que son as que comproban que no texto final non queda ningunha gralla, é dicir, que non se nos escapou ningún erro. E Tamara, que é o que traduciches até o de agora? Pois moi boa pregunta. Ata o de agora traducín sobre todo álbum ilustrado infantil. Aí é moi importante prestar atención ás imaxes, porque as imaxes tamén contan moito e hai que lelas. E eu non sei se sabedes isto, pero as imaxes ás veces tamén hai que traducilas. E como ves o panorama da literatura infantil traducida ao galego? Moi boa pregunta. A verdade é que é certo que me gustaría que fose unha chisquiña máis diverso, unha chisquiña máis ousado e que nos liberemos de certos prexuizos que parecen estar omnipresentes. Gustaríame que as persoas que teñen poder aposten verdadeiramente por el, é dicir, polo libro infantil traducido e polas persoas que formamos parte non del, editoras, revisoras, traductoras, maquetadoras, ilustradoras, etc. E que fose, pois, como dixen, máis ousado, máis arriscado, máis diverso. E Tamara, eu tamén podo ser tradutora literaria? Por suposto. O que che recomendo é viaxar moito, prestar atención ás clases de linguas, de francés, de inglés, de portugués, do que teñas, aínda que as outras clases tamén, por suposto, e ler moito. Para fixar coñecementos e ampliálos unha chisca, gustaríame que respondas as seguintes preguntas. 1. Que é a traducción literaria? 2. Que significa lingua fonte e lingua meta? 3. Que significa revisar un libro? 4. Na túa biblioteca ou na da túa escola, procura un libro traducido galego. Cal é a lingua fonte e quen o traduciu? E por último, gustaríame tamén que procures o nome de algunha persoa galega que traduza literatura infantil ou literatura xuvenil. Moitas grazas!